especial. Para este experimento necesitamos un par de colleres, colorante alimenticio do color que queiramos e maicena. O primeiro que hai que facer é botar maicena na auga. Vamos vendo canta Maicena hai que botar. hai que botar dependendo da auga que teñamos. E hai que ir remexendo. Hasta que quede como unha masa e que se poida moldear. Primeiro, poñer a auga ou a maicena. Eso é decisión propia. E ahora teremos que remover. Como canto dependendo da presión que apliquemos, vais a botar como un duro como un sólido, e remexer vai ser algo difícil. Porque se facemos forza, empezamos a botar como un sólido. Agora vamos a botar o colorante. No noso caso vamos a botar colorante de color vermello, pero podemos botar o color que queiramos. Non botamos moita auga e non nos chegou a maicena, entón sabemos moi iso. Pero temos aquí un paquete de fariña por se acaso. Cando lle aplicamos pouca presión, esta mezcla compórtase como un líquido. E cando lle aplicamos presión, non pasa nada. Solo se moldea un pouco. Isto sucede por uns neces chamados non newtonianos, que significa que teñen non viscosidade, que teñen viscosidade indefinida. Por eso, cando lle aplicamos pouca presión, compórtase como un líquido e fai como que se derrite, e cando lle damos un puñetazo, compórtase como un sólido.